Uepa! Como moven esa cintura o Ivanciño? Mira que eu tiña que ser bailarín nalgún tempo. Eu creo que se existe a verdade do que os espíritus van cambiando de forma e vanse puñendo noutros corpos, eu era bailarín. Tive que ser bailarín nalgún momento porque son o rei das romerías, o rei do tecle show. Vamos, vente pa aquí, ó, viña. Vamos a cociñar. Déixate tonterías, Iván. A ver, teño unha receita increíble, pero unha receita chea de ingredientes hoxe. Si, hoxe non son 4 cousas, a veces son 4 cousas, a veces son 400. Inda non, pero a verdade é que hoxe imos facer unha ola marroquí, unha ola que ten, pois, unha cociña moi especiada, con moitas cousiñas, e inda que é sinxela de facer, sí que vamos a meter bastantes historias por todas partes. Por lo tanto, imos facer unha cousa, imos presentar isto, vale? Bos días a todos, empezamos a cociñar. Veña, temos por aquí un pouco de espinaca, temos por aquí tamén algo de amêndoa, unha salsiña que chamase salsa harissa, que é moi típica de Túnez por aí, da cociña magreb en xeral. Temos por aquí un pouco de pemento en pó, un pouco de cúrcuma, algo de comiño, temos allo, temos xenxibre, temos un pouco tamén aquí, escoitade, ollo, que non estou tolo, un pouco de coandro moído, vale? Sequiño, este non me fai moito dano. Temos tamén cayena en polvo, algo por aquí de canela, sempre os toques así como doces van moi ben aquí. Un pouco de orellón, un pouco de pasa que imos hidratar en breves. Aquí algo de limón, un chisco de aceitunas, olivas negras, algo de cebola, tomate, caseiro, cabaza e garabanzos. Coidadiño aí, bos días a todos e non vos vaiades porque vaiades unha chea de cousas. Tranquiliños, tranquiliños. Xa verás como é unha receita sinxela e que ademais está increíblemente boa. Estou seguro que lle vai gustar moito a nosa Lidia. Bos días, Lidia. Bos días, Iván. Que? E bos días a ver a miña nai. Vamos. Porque sempre me di, Vamos. saúda sempre, Iván, e non saúdas a xente da casa. Eu penso que está un pouco celosa, así que saúdas a miña nai. Saúdos a súa nai tamén. Tamén desde aquí a súa nai, que podes vir aquí cando queres a catar. Estou seguro que ti eres menos repugnantiña que Lidia. É máis, máis. Máis crítica. Non, vale, vai pois decir todos os fallos. Vale, entonces non veñas. Non veñas. Mira, que a receita do é increíble, eh? Sí, esta encántame, porque mira, estaba pensando que temos aquí todo tipo de representación vegetal. Temos as verduras, temos legumes, temos froitos secos e temos froita. E non temos nin carne, nin peixe, nin historias. Eso estaba a pensar, digo, que raro, debo de dar un choque na cabeza con algo, porque raro non botarlle aquí un chourizo, unha morcilla, un... Non le vei croque ningún. Un segundiño de nada. O que pasa é que, certo, isto é moi mítico da cociña marroquí que estaba falando, da cociña magrebí, e levan, ou normalmente fan estas historias nun rollo que chaman tajín, vale? Que é como un recipiente de barro ben feito que tal, no que hai que cociñar co lume, tranquilamente, é unha cocción moi de chup-chup, vale? Neste caso, nós non temos o tajín non pasa nada, non toleamos, collemos os ingredientes máis ou menos que collen eles e tiramos millas. O primeiro que vou facer, que teño un pouco de auga quente por aí, é coller, os orellós non vou hidratalos porque xa están bastante brandiños, non é que este moi pacificado, vale? Pero estas están un pouco máis duras e voulle meter algo de auga quente. Para que? Para que en 15 minutos este un pouquiño máis así na súa historia. Aínda que eivos de dicir que isto despois vai cocer un anaquiño, polo tanto tampouco pasaría nada. Pero así isto vai sacando tamén un pouco de tal. Isto a piques de ferver, perfecto. Vai sacándose o seu sabor, vale? Esa auga vai coller un pouco de cor incluso e tal. Vale, o que imos facer aquí é facer unha cousa moi sinxela. Nesa ola a presión, imos cocer uns garabanzos. Garabanzos, esa legume que tanto lle gusta a Lidia e que tanto me gusta a min e que, ademais, como xa sabemos, ten un montón de propiedades. O garabanzo, eso sí, como outras legumes non, que ten que ser desde frío, ten que ir desde quente. Por lo tanto, esa auga xa fervendo. E o que imos facer nós é rapidamente, pois, facilitarnos a vida e tal. Mira, moitas veces a ola a presión hai que controlala, vale? Eso directamente é unha cousa que hai que saber. Pero, se ti non a controlas moito e tal, unha das cousas para os legumes que sole ser interesante é metelas nunha rede. Por qué? Porque están máis xuntiñas, non esbarallan por aí, non están suxeitas a tanto movimento e, normalmente, acaban mellor a súa cocción. Por lo tanto, nós, a ver se non me... Mira, que sou un artista, macho. Mira. Está amortizada esa malla. Esa malla está amortizada. Xa mira que ten un pouco de cor e tal, non pasa nada. Aí, esos garabanzos en remollo do día anterior, vale? Eso sobre todo importante. Collemos así, facemos
temos este historiete, como facemos moitas veces, eso está a ferver, sí, e antes de nada, vale, nin sal vamos botar. E, por certo, este caldo, que vai sair daqui destos 15-20 minutos máximos de cocción, este caldo ímolo empregar tamén nesta historia. Así que, un segundiño, que vou coller unha historia aquí na neveira que non é outra cousa que os recortes das verduras que sempre falamos, porque ti tal... Sí, a cousa importante é facer non simplemente rezar e rezar, hai que facer. O exemplo é maravilloso. Mirade aquí, un pouco do porro, un pouco dunha ceboliña, un pouco dun pemento que se me estaba poñendo así medio feocho, as peles das historias, un pouco de todo. Mira, aquí un caruncho tamén, aí, vai. E polo tanto, unha vez que temos eso, que está a ferver perfectamente como ferva agora, metemos xa esta malliña de garabanzos. Mirade que cousa tan sinxela. Ala, aí che van. Isto para aquí, e o que facemos nós é cerrala. E simplemente, e aproveitar xa para coller unha destas, simplemente, aquí, metemos directamente así, no 2, que empeza a ferver rapidamente, que empeza a sacar ese perrexo, e a partir de aí 15 minutiños, non máis, para esta calidade que teño de garabanzo. A partir de aquí, nós seguimos traballando. Mirade, dicíavos que era unha cociña moi especiada, con moitas cosas, pásame a cebola, que xa vou meténdolle caña. Pero, realmente, ao final non deixa de ser tamén un guiso, vale? Un guiso, porque se non lle queres botar a mitad de cousas porque non che gusta a cúrcuma, porque non che... O guiso vai ser igual. Sí, sí. Non é tan aromático, non te leva aí o zoco, vale? As paseíños por tal, pero pode ser que podes facer esta historia. Así que, sen problema ningún, podes adoitar esta receita sen tanta especie. Digo, porque hai moita xente que dirá, home, interésame, por exemplo, que haya garabanzo, que haya aceituna, que haya estas cousas, e non me interesa que haya pues, tanta carne. Oxe, apetéceme comer só vegetal. Bueno, pues, se non te queres botar as especies, bota igual, pero que non che asusten, vale? Importante non asustarse. Pareceme increíble como unha combinación de especies te pode transportar a un país diferente. 100%. É dicir, porque o mesmo alimento, un polo, por exemplo, cociñado con certas especies, pode che saber a México, pode 100%. saber a China, a Marrocos, ou simplemente cambia pola combinación de especies. Bueno, porque eso, a xente que viaxou e tal, moitas veces estamos falando un pouco desa conexión memoria, emoción, non? Porque ao final a cociña non é máis que tamén emoción. Entón, aí hai unha cousa importante. Cando un vai de viaxe, normalmente, se non é por traballo, non anda moita historia, que no meu caso, pois, non viaxo moito por traballo, así por placer, vale? Isto é certo. Cando ti viaxas por placer, ti estás a gusto. Estás contento. Hombre, vacacións sempre se está a gusto. Ai, amigo, entonces, como estás a gustiño, así, no teu viaxe, onde sexa, non ten que ir a tal, vas a Túnez, pero senón, normalmente ese humor contáxase tamén a hora de comer, é dicir, eu recordo aquela cantina na que estive en México, que estaba eu super contento, e todo parece que che transporta a felicidade, non? Claro, non é o mesmo. Falan moito, por exemplo, co viño, vale? Vou quitar esta pel tamén, co viño, que o viño non che sabe igual se estás feliz que se estás non feliz. É dicir, sí, tan fácil como isto, che vou contar. A moita xente póñese feliz bebendo viño. Bueno, isto é unha cousa diferente. Non, mira que che vou contar que isto é interesantísimo. Ti, imagínate que estás bebendo unha botella de viño, da igual a marca, dame igual, bébelo. En ese día estabas nunha celebración, vale? Nesa celebración, tómalo viño, todo sae te va, e ese viño quedache na retina, aquí, no miolo, e dis, que bo estaba ese viño. Vas outro día, enfadado, como un corno, como mundo. Chupa. E de repente pídelo viño, tranquilamente, pides un viño, vamos a la palleta, pues estás enfadadísimo. E viño da, recordo aquel viño que me gustou, vale, mételo e di, non me sabe. Que pasou aí? Ciencia, bruxería, hai meijas, non hai sai. Ti sabes por qué? O meu contexto, supoño. Xa estamos! O que asocias con unha experiencia agradable, non? Pero eso non só pasa ca comida, é dicir, que pasa con moitas cousas, non? Bueno, pasa con moitas cousas, pero é importante a mí dicir estas cousas, claro, que ti quedaste con moitas cousas tal, pero quedaste con un sabor. E o sabor, o miño non me gusta hoxe, cuidado que pode ser que busca un momento agradable ou cambia o mood, que está moito de moda, que é o que che dicía, que moitas veces eu estou tal e intento que 5, 10, 15 minutos que non me supero a margaixo, que sempre intente relativizar esos problemas que che dicía algunha vez. Creo que é unha técnica que non sempre levo a cabo porque non son perfecto, pero que creo que cando son capaz de rexeitar esos malos pensamentos e tal, non boicotearme a mí mesmo, vaime moito mellor, En serio, xo digo, moito mellor. A ver se me paras un par de allos, veña, mentras tal, que senón estás aí de preguiceira e tal. A ver, que me vas a contar? A ti transportache os cheiros a diferentes tal. Cal é o viaxe gastronómico así máis guapo que fixeras? O que máis che gustara, vamos? Xapón. Xapón. Vale, claro, oye.
teño ganas de ir a Xapón. Agora xa fun a Tailandia, claro, xa fun a Vietnam e agora teño ganas de ir a Xapón eu tamén. Mira, Sí que é verdade que ao final acababa cansa do... Como? É curioso, porque ao final eu dicíalles, pero comedes todos os días pasta, non? Todos os días pasta, non vos aburrides de... non aborrecedes a pasta. E me miran con cara extrañada de, como que comemos todos os días pasta, non? Un día comemos noodles, outro día comemos... É de arroz, ademais, normalmente. Soba, outro día comemos non sei que, e para eles, claro, era cosas diferentes. Para mí é todo pasta. E para ti era todo mesmo, é certo, é certo. Era curioso. Ademais, teño ganas de... Un día destes fago os wonton, teño ganas desta pasta wonton que se fai, que fai como un tal, que é moito máis sinxela que facer que os italianos chamanlle os ravioli ou calquer cosa destas pastas rechea, xa verás, un día destes fago. Entón, Xapón, gastronómicamente increíble, non? Sí, en outros sentidos tamén. Vale, en outros sentidos a que te refires? Conta, aquí estamos para No choque escoitar. cultural. A min o que máis me gusta de viaxar é poder mirar sitios novos con ollos de nena, con esa curiosidade de, mira, mira isto. Sei o que dis perfectamente. Eso só se consegue cando o choque cultural é moi grande. Eso pasou a mí en Hanoi. Sí, ali en Vietnam, digo, a primeira vez que collín e tal, digo, a cultura se sabía que era diferente, pero como se moven, como se sentan, como almorzan, como tal, todo é diferente, macho. É incrível, a verdad, incrível. Todo. Parece que tes que aprender novos protocolos a nivel social, a nivel a todos os niveis. Totalmente. Xente que ríe moito, por certo. Xente de un país que estaba super seguro. Eu encontréme super seguro, neste caso en Vietnam, en Tailandia, era unha cousa maravillosa. Vale, collemos por aquí. Vale, a min, nese sentido, parece moi flipante. Axuda tamén a saber de onde ves, o que tes e o que non tes, a relativizar, a tomar un pouco conciencia onde estás ti. Totalmente, totalmente. Aquí espallamos un pouco nesto e nesto. Totalmente, sobre todo porque creo que viaxar moito máis que tal, eu creo que che abre a mente. Totalmente, vale, sí, directamente, a quen lle guste viaxar, que non lle guste que non flipe conmigo, non pasa nada. E a quen lle gusta non pode tamén. Bueno, exactamente. Eso é outra cousa, é outra cousa, pero bueno, se nos podemos permitir viaxar tampouco hai que coller e cruzar o charco, nin coller un avión, viaxar son moitas cousas, Te vais aí a Portugal, vale, xo vai empezar. Vais aí a Portugal, aprendes cousas novas. Ou podes viaxar con un traballo a cambio de aloxamento, por exemplo. Evidente, sí, hai xente, eu tiña un colega, por exemplo, que foi a África, estivo facendo, axudando e tal, sei que coñecía o país a partir deso, tal, porque falamos moitas veces, eu estive en Kenia, con os temas dos safaris e tal, e flipoume tamén moitísimo. Vale, mirade, aquí o que temos agora é ese mítico rustrido. Cólleme, por favor, a cabaza rapidamente, porque sí que temos que bulir un pouco, porque o primeiro que quero facer é este pequeno rustrido de cabaza e de como se chama, e de cebola. Mentras tamén se fai eso, porque o outro, aí onde o ves, como xa o tomate é unha salsa caseira e tal, vai todo xunto. E mesturar, tal. Unha vez que ese garabanzo este cocido, se isto está pochadiño, váleme ben. Polo tanto, eu aquí remexo un pouquichiño esa cebola, vale, que sí que aquí vamos a confeitala un pouco, xunto con ese allo, e voulle meter uns taquiños de cabaza. A cabaza, que neste caso vai ter unha presenza así chula, porque vou a facela un pouco máis grandeciña para que quede un pouco enteira, porque senón espatúxase toda e queda así como un pouco tal e desaparece no prato. E o único que fai, vale, neste caso, é como enturbiar, porque vai como espesando, e non quero que quede un pouquiño como enteira. Polo tanto, eso tamén o vamos facer da seguinte maneira, facendo os cachos máis grandes. Por certo, como unha vez me dixeche ti, e tal, é complicado darlle a tal. Xa verás que para min, neste caso, creo que cando faz as historias con un pouco de xeito tal, o mismo pelador encántame para facer esta historia. Aquí, quitamos as sementes cunha culler, mirade, así, tan tranquilamente como a isto. E seguimos metendo. Cabaza moito me gusta, A mí tamén gustame, bueno, o contraste co picante, non? A doce da cabaza co picante. O doce da cabaza, que falamos moitas veces, ese doce que tal, por suposto que sí. Mirade, unha cousa, sempre a mau, que isto é unha cousa que tiña antes e tal. Hai veces que queremos un poquinho de caldo, tal, un pouco de viño, senón un poquinho de agua. Se vemos que esa temperatura sube moito e que esa vai collendo un cor que non nos gusta, chimpamos un pouco de auga e non pasa nada, vale? Aquí nós, veña, contame entonces algo a nivel... Mira que sinxelo. Estaba pensando que a cociña de Marrocos o que caracteriza tamén ese contraste de doce salgado, non? Totalmente, que moitas veces falamos da cociña asiática, da cociña tal, que é de contrastes. Sí que é verdad que podería ser que eles empregan un pouco máis o ácido, vale? Pero neste caso, por exemplo, esta receita collina dun libro de cociña tunecina e tal, e de repente tiña limón por riba, ese ácido tamén estaba, e ten o doce. Utilizan o encurtido tamén, creo, non? O limón encurtido é moi de por ali, sí, señor. Un limón que fermentan, e ten un sabor super potente. E un cachiño de nada, méteche unha lavazada no padal que flipas, é en plan, bu! Eu
Recordo un postre con eso e con eucalipto. Con eucalipto. Non te rías, Te acordas da fabada de eucalipto? Por eso che digo, claro que me río. O eucalipto é tóxico, non se debe comer. Sí, pero depende se confitas e tal. Eso en ese caso estaba posto, claro. É simplemente como aromatizar. Moitas veces falamos de técnicas, e do I más D máis I, que hai xente que está un pouco en contra del da cociña, ten cousas boas. Por que crees que hai xente en contra? Porque hai xente que pensa que acabas comendo polvos e historias destas. Entón anda un pouco nesa movida. Eu sempre digo, todo ten a súa parte mala e a súa parte boa. Sempre é o mesmo. Depende do uso, non? Para que? Exactamente. Vale, aquí, sinxelo ou non? Mira, encántame ademais, é un exemplo de receita que podemos amosar, que se pode dar sabor a unha receita que está elaborada só con alimentos de orixe vegetal. Sí, home, sí, que claro non necesitamos botar sempre esa carne para darlle sabor á comida, que hai outras formas de darlle sabor á comida. Estou segura de que está Mira como tira paella, mira como tira paella. O que eu che diga, está pensando, a ver se cociñar máis con tal. É o que sempre digo, normalmente gústame que hai un pouco de todo, vale? Que se temos hoxe un pouco de tal, eu sou moito de ensaladas, Claro, o que pasa que na nosa alimentación normalmente non hai de todo. Hai carne e legumes esporádicas, non? Quer dicir, concordo, pero non é a realidade, non? Da nosa alimentación. Claro, ti estás máis afeita a xente que... O sea, claro, ti normalmente pides diario de cociño, alguna historia así. Ás veces sí. Vale, un pouco para saber un pouco a anamnesis, non? De como cociña xente. A frecuencia de consumo eu non me quero meter nestas cousas, porque a verdade é que ela é a profesional, ela que fala con moitísima xente do que come, e ao final eu non analizo exactamente cal é o día a día do almorzo e tal. Neste caso, voulle facer caso. Hai moitas veces que me está a dicir, mira, non sabes a cantidad de xente que non proba isto ou que abusa desto e tal. Claro, eu falo moitas veces de que a carne, o peixe é egoísmo, pero claro, se te pasas, non? Falábamos de compensar esa proteína animal ca proteína vegetal, non? Isto sería un prato único, completo a nivel nutricional, ademais completísimo. Claro. De feito, eu vou facer como prato único, non hai bistés, hoxe, por riba, non vos pensedes, non vayades a flipar. Que nos quitemos esa idea de que non alimenta suficiente, non? Unha persoa pode levar unha alimentación baseada en vegetais e pode ser nutritiva, igual que unha persoa pode levar unha alimentación omnívora e non selo, non? Non depende tanto de que leve produtos de orixe animal ou non, sino dos alimentos que están incluídos. Vale, eso gustoume. De feito, o que sexas ti un tipo que come só vegetais tampouco quer dicir que vaya todo na súa línea, non? Claro, pero cando falamos de só vegetais non falamos de verduras, Falamos vegetais, son legumes, son froitos secos, son, claro, exactamente. Moita xente pensa, non, só comen verduras, non, eso é carencial, obviamente, só comer verduras. Verduras, froitas, legumes, que máis se me pode escapar aí? Froitos secos, sementes, pasta, arroz, o sea, cereales os derivados. Os cereais, claro, o arrociño e tal. Hai unha chea de cousas, a verdade é que sí. Bueno, pois nós, unha vez que seguimos aprendendo aquí con Lidia, botamos esta cabaza e agora o que vos dixen, que eso está petando un ruido, é o que ten, está chamando polo grilo. Aquí o que facemos é tranquilamente remexer isto, darlle unha rustrida para que todo vaya collendo un pouco de cor, que esa cabaza, así no seu sitio, vaya confeitando pero que quede duriña, esperar outros 10 minutos, 15 como moito, para sacar isto e seguir ca elaboración. Chisquilichasqui! E continuamos. Veña, vamos. Esperad aquí, mirade, que cousa tan xinxela, así o que? Digo moitas veces, pero que é preciso que na casa saibamos que cociñar é pa todo o mundo, Lidia, pa todo o mundo. E aquí teño esta cabaza, mirade, que se quero pinchala un pouco, que sei, esta xa pincha perfectamente, vale? Pero ainda está enteira, vale? Non está, mirade, collendo un pouco de tostadiño por fora, nese cuiño, vimos movendo de vez en cando, pero sabemos que está sen estar crúa, senón no seu toque, porque ten que levar un pouco de auga, e todo no seu sitio. Dixemos que queremos un pouco de protagonismo. E agora chega o seguinte, temos o garabanzo cocidiño, vale? Mirade, un garabanzo ben cocido, a ver se me vai, aquí. Se colles e machacas un pouco nel, vai facendo esta historia, pero non se desparrama de todo, vale? Isto é importante, isto é un garabanzo ben cocido. Este punto é o que estamos intentando buscar, normalmente cando facemos unha elaboración como esta, vale? E temos por aquí tamén estas xa hidratadas, esas pasas, esas historias. O primeiro que facemos, como sempre, tostar un pouquichiño, por eso dos aceites esenciais, este lume pequeno, nesas amenduas, vale? E mentres eso se vai a facer, mentres estas amenduas fan a súa historia, a lume pequeno sempre, aí, sei que che gustan. Me gustame con auga de azahar ao forno. Ai, mira ti, con auga de azahar, case nada. Mira, é lambona, pero mira que ten idea, así queda moi ben, é certo.
A máis tamén moi de por ali, Claro, por eso. Moi desa historia. Vale, e agora, chega un momento para min importante que o das especias. Vide pa aquí. Vale, é o que vos dixen. Hai que intentar empregar un pouco todo. Neste caso, vou coller unha culleriña e vou metendo. É importantísimo. Este contraste de cor. Vale, sobre todo, as cores son maravillosas. Sobre todo, por que facemos as cousas? Mira, ese coandro é o que menos sufre. Botámolo así polos lados, vale? Podía ser perexil tamén. Cayena, non nos pasamos, Parece ser alguna tal, aquí buscamos ese toque picante, pero neste caso pouco. Vale, non precisamos moito. A canela, prácticamente o mesmo. Mirade que estou botando por riba, que é importante porque isto vai quecer. Fixen aí un oquiño, xa saberedes por que agora. Eso aquí. Pásame o tomate tamén, porfa. O cumiño. Veña. Eso aí, que se vaya poñendo. Non nos pasamos sempre co cumiño, como dixemos. E despois un pouco de cúrcuma. Aquí ven un toque do cor que ti queiras. De todas formas, xa falamos algunha vez aquí. Se tes a raíz, moitísimo mellor. Pero non é moi complicado, Isto como... Non me sai o nome agora do xaponés. Da pasta verde esta, Wasabi. O wasabi! O wasabi! Pois eso mesmo. Moito me gustaría a min ter unha raíz na casa, pero non, anda pillado tal. Sabes o que me vai ben a min co wasabi? Mais co de pasta, gústame o que ven liofilizado, que ven totalmente deshidratado, e mételo en auga, e a min parece que é un pouco mellor. Vale, agora, ese pemento en pó, exactamente igual, parece que estou xogando un pouco a... Como se chamaba este xogo que era de meter historias como de químico? Era moi ben, como se chamaba? Acaba en Nova, pode ser. Acaba en Nova, aí estamos. Vale, nós o que facemos aquí é directamente ese tomate caseiro, que ten algún tropezón, algunha verdura, e moitas veces emprego algo de cenoria e tal, este só leva un pouco de cebola. Vale, así, non máis, mirade, ese pouquiño non imos integrar, e agora que eso empeza a facer as súas cousas, empezamos a remexer, que se empeza a quecer un pouco toda a maravilla de especies que hai aí, e xa mollamos rapidamente, vale, para que non se nos queimen con ese tomate. Mirad o que estamos aquí formando unha pasta maravillosa, de verdad, maravillosa. Collemos xenxibre tamén, porfa. Vale, mirade, aquí, ese xenxibre, moitas veces non sabemos como metelo. Podemos picarlo tal, vou coller esta codia que está un poquichiño tal, pola tirar, fago así, 3 rebandiñas e vou unas meter aí para aromatizar esa historia. Xa vos dixen, encántame, se non yo queres botar, non yo botes. Temos ese caldiño, dixemos, si ou que? Eso empeza a facerse ben. E aquí, o primeiro que fago é a propia auga. Dixemos antes, colle sabor. Non tiramos. Pa dentro! Home logo, se non tiramos, non tiramos. Eso aí, agora sí, lume alto para que comece a ferver de contado, damoslle unha revoltiña, cólleme por favor, os orellós. Aquí tamén, vou tendo na casa certas cousas, vale? E, de repente, despois digo, veña, métolle eso. Podrían ser tamén ameixas, non? Por exemplo, ameixas, exactamente. Outro día traballaba con isto, quedaron aí, están abertos. Moitas veces, que voto? Pois vale calquer cousa. Cólleme tamén, por favor, as olivas aí. Temos a salsa jarisa, que non me olvido dela, non vos preocupedes, pero vai de último, porque ten un toque picante, un toque bo. Entón é casi como para empratar. Por agora, estamos intentando sacar esa marmeladiña desa historia. E non nos olvidamos nunca, vale, destas amendoas. Por certo, que amendoas que teño a lume mínimo, porque eu como quero telas. De feito, onde se fai moi ben é no forno, Moi ben se fan no forno. Vale, aquí, isto, máis ou menos como che dé a gana, pero eu, neste caso, hoxe, en cuarteiróns, así. E vou metendo un pouco pola cantidade. Mirade que ten un cor ben parecido á cabaza. Despois no prato vai parecer un trampantoxo, que lle chaman. Por que? Porque vas pensar que é cabaza, de repente parece un orellón. E di, isto está máis. Que lle fixo o Iván, que está moi doce. Pois é un orellón. Veña, aí. Sabes con que acompañaría este plato? A ver. Cun té moruno. Un té, home, claro. Mira, falando de acompañamientos. É un dos meus tés preferidos, En plan, sí? Pero ben feito, o sea... Home, claro, como todo na vida. No, porque a xente que sabe de té sabe que o té, se está ben feito, non sabe amargo, non pode saber amargo, pero sen azúcar. Vale, cando se quence demais, normalmente tiran patal, sí, señor. Estaba falando con unha chica que ten un restaurante marroquí, provei o té moruno máis rico da miña vida. Preguntei como facía, pois 3 horas tardaba en facer o té. Hai o tés, vale, bueno, por nós isto facémolo en menos tempo. Hai unha cousa que me amina falando de acompañamentos, sabes que me gustou moitísimo, moitísimo, moitísimo? Un café con flocos de billo.
Era Dentro do café? Non. Era Infusionado? café, non. Era café e poñían flocos de millo para acompañar ese café. Tomabas Un aperitivo. o servillo de café e o floco e era un maridaxe na túa boca, para min espectacular. Vale, non me meto aquí. As aceituriñas, as olivas negras, postas así para empezar a dar cor, xa temos máis ou menos todo, non preciso máis. Collemos tamén eses garabanzos, mirade, botamos garabanzo cocido que teña un pouco de caldo, seguimos xa remexendo un pouco, última vez que imos remexer, xa sabedes como vai isto, vale? Esa cabaza no seu punto. Mira que cor, E que olorciño, Hoxe non fallo. Este plato é moi do meu estilo, É moi, hoxe non fallo. E agora hai unha cousa importante, di. Pero que vas facer? Acordade que vos dixen, deixame remexer un pouco mellor, que vos dixen que vamos empregar un pouco ese caldo dese garabanzo que fixemos na ola a presión. Pois tal cual é o que vou facer. Mira, poñemos por aquí, vale? Ese caldiño ven para aquí. Acordamos tamén que deixamos nese punto que vos ensinei o garabanzo, pero que ainda pode cocer agora un ratiño. E nós o que facemos é o seguinte, meterlle un pouco de caldo sen pasarnos, propio caldo deses recortes de verduras e desas historias, facemos xa o noso contiño, vale, vai ir todo, vale, que empeza, como está quente aínda, que o saquei fainada da Ola Express, vale, isto ferve de contado. Se estivera frío, bueno, pois mellor que celo, vale, aí o deixo. Nós poñemos eso por aquí, esas améndoas que empezan a sacar aínda saboriños, vamos a subir un pouco o lume, vale, vai pequeno de todo, e agora, por favor, aquí. Ah, espinacas, Esto. claro. Home logo! Esa jarisa, cuidado, que vai ir ao final de todo, pero aquí nós facemos o seguinte, vale, xa está a piques de ferver. Que parecen moitas, pero quedan sen nada. Vale, que esa espinaca, sí, xa sabemos como é isto, unha ración para un ratiño, para un ratiño pequeno, para un bebé e tal. Se fora unha persona maior, tiene que comer 5 ou 6 cuncos destes. Ti non lebras a lección de que os bebés menores de 12 anos, Non poden tomar. non poden tomar espinacas. Sí, señorita. E algunha cousa máis, dixeche, xa non me E acordo. acelgas. Que era? Como? Acelgas. Acelgas. Vale, pois nada, nós remexemos isto, vale? Acordamos desa historia. Facemos un pouquichiño, zume de limón, porfa, para aquí. Zume de limón para aquí e a jarisa con eso. Facemos o último emplataxe xunto cas améndoas, que están a puntiño, e xa o temos listo. Así que nada, xa sabedes, a propia espinaca canto tempo? Canto lle botas agora? Nada, 2 minutos. 2 minutos, chisquilichasqui, estamos aí, vamos. Hoxe cociñamos ola marroquí con garabanzos. Comezamos cocendo os garabanzos postos a remollo con auga dende a noite anterior, xunto cun recortes de verdura, e deixamos cociñar uns 20 minutos en ola a presión. Mentres, rustrimos cebola e allo uns minutos cun chisco de aceite e sal, para de seguido engadir a cabaza en dadiños, deixando cociñar uns 15 minutos máis. Voltamos engadindo as especias propias deste estilo de cociña, xunto co tomate triturado, unhas láminas de xenxibre, as uvas pasas hidratadas, coa súa auga, os orellóns, as olivas e os garabanzos cocidos, para mollar co caldo e incorporar as espinacas, deixando cociñar uns 5 minutos máis. Só queda empratar coroando cunhas améndoas tostadas previamente e a salsa jarisa mesturada cun pouco de zume de limón e que comece a papatoria! Estou murando aí, hai un platazo, Lidia, uiches, ao final de todo, isto non quedou tan mal, E iso que tiña algo de froita, desta deshidratada, un pouco e tal, pero sempre un pequeno rustrido, ben de sabor, garabanzos, e por riba unhas espinacas. É algo novo que non sabedes. Un pouco de limón que disolvemos, diluímos, emulsionamos nesa jarisa para darlle o toque perfecto, picante e ácido nesta ola marroquí do Estache Bo. Auriño!